Antes de que gente tan importante del Partido Popular o del Partido Socialista como Abel Caballero del PP o Ana Pastor, Abel Caballero del PSOE o Ana Pastor, Álvarez Cascos, Pepiño Blanco, etcétera, han engañado una y otra vez a los gallegos diciendo que algo tan importante como esto iba a llegar, pero no llega. Y las infraestructuras son muy importantes para crear riqueza y empleo en un lugar que lo necesita tanto como es Galicia. Yo quería aprovechar hoy para dar mi apoyo a Beatriz Pino, que yo estoy convencido de que será un gran acelerador, como lo está siendo Ciudadanos, en todos aquellos gobiernos en los que estamos trabajando conjuntamente con el Partido Popular, como podría ser aquí, Murcia, Madrid, Andalucía, y en los que estamos demostrando que somos un elemento modernizador. Galicia necesita modernizarse, Galicia necesita un empujón, y una consellera como ella, como Beatriz, que sería una excelente consellera de las familias, estoy convencido de que podría darle muchísimas alegrías a los gallegos. Buenos días a todos, muchas gracias por estar aquí acompañándonos. Quería darle la bienvenida a Toni, que tenemos el gusto de contar con él hoy aquí en Ourense. Un placer contar contigo y sobre todo saludar a nuestra candidata, que me consta que lleva muchos días ahí a tope. Estamos dándolo todo, llegando al final de la campaña, y yo desde aquí quisiera en primer lugar agradecer a la plataforma Pro Tren Digno que nos acompañara hoy, y a nuestro partido que asuma el compromiso de esta ciudad, el compromiso con esta ciudad que lleva pidiendo durante muchos años que este proyecto de estación intermodal sea realmente una estación intermodal que no divida la ciudad y que la acerque a los intereses de Ourense. Por eso agradecerte, Bea, que hoy adquieras ese compromiso desde aquí. Agradecer a los integrantes de la candidatura que están por aquí también, todo el trabajo que están haciendo y el esfuerzo que están haciendo para llegar al final de la campaña. Y sin más, darle la palabra a nuestra candidata. 1.000.000 de gracias a todos. Gracias. Perdón, porque esto me pasa cuando tengo que quitar la mascarilla. Gracias, Jorge. Bueno, bons días a todos. Sei que cae un sol de xusticia, así que vamos a ser breves. Gracias, Toni Cantó. É un gusto e un placer poder recibir continuamente aos nosos compañeros amigos de ámbito nacional. No caso de Toni, ademais, é unha persoa que me consta perfectamente porque xa nos acompañou en outras ocasións aquí en Galicia apoiando o sector leiteiro, o noso agro. Agora, con esta comparecencia que temos evidentemente importante porque el coñece ben o que é o tema das infraestructuras e dando ese apoio, así que agradecemos moito esa viaxe ata Galicia. Chegar a Galicia, Toni, sempre complicado. As infraestructuras que temos son as que son, así que gracias de verdade especialmente por ese viaxe de hoxe. Por suposto, o noso candidato na provincia de Ourense, todos o coñecedes, a Pepe Araujo, polo seu traballo constante, por a labor implicación de que fai cada día co proxecto de Ciudadanos, un defensor absoluto do que estamos levando a cabo, que queremos poñer en marcha en Galicia. Así que gracias, Pepe, tamén por o teu traballo diario. Estou segura de que vas a ter e que imos a ter un moi bo resultado na túa provincia, na túa cidade, aquí en Ourense. Bueno, xa avanzaba Toni, xa o matizaba tamén Pepe. Estamos en Ourense, estamos nun enclave que evidentemente non podía ser outro. Queremos, con esta situación hoxe aquí, diante desta estación, que vai a provocar, bueno, que xa todos en Ourense estades sufrindo, esa non posta en común e non posta en de acordo entre o Goberno Central e o Goberno da Xunta de Galicia. Uns queren facer unha estación que ao final vai a dividir a cidade e por outra banda hai unha estación que se pon en marcha que non é máis que un apaño e que ao final, insisto, por non falar, por ser de acordo, o que están conseguindo poñer unha estación de tren para os ourensans, neste caso, que solamente vai a dividir a cidade. Por eso, hoxe, este partido Ciudadanos tivo ben fai un momentiño que acabades de ver, firmar por esa plataforma en favor dun tren digno para Galicia, para Ourense neste caso, pero que ao final vai a repercutir a todos os galegos. Por eso ese compromiso deste partido, como digo, con esa plataforma que pide un tren digno para Ourense. É importante, ademais, avanzaba o Toni fai un ratiño,
Xa levamos moitos anos agardando os galegos e agardando en Ourense que o tren digno chegue aquí, e o AVE neste caso. Se recordades, fai 30 anos, nada menos, o señor Abel Caballero, que agora é o alcalde da miña cidade de Vigo, xa prometía, cando ele era ministro de Transportes, que o tren ia chegar aquí, que o AVE ia chegar. Remontámonos tan atrás, pero logo, como dicía Toni, viñeron outros nomes, non soamente no ámbito do Partido Socialista de Galicia, tamén no Partido Popular. Podemos recordar a Ana Pastor, o señor de la Serna, Ábalos, é dicir, moitísima xente tanto no PSOE, como digo, e no PP, que foron facendo promesas incumplidas. Canto sabemos en Galicia, Pepe, de promesas incumplidas, pero por parte dos dous partidos da bella política dende sempre. En calquera caso, nos estamos aquí non soamente para denunciar e para pedir un tren en condicións para Ourense e ao final para Galicia, estamos aquí para reivindicar o que nos queremos facer. É unha crítica constructiva porque nos a que nos comprometemos é que unha vez que esteamos no goberno da Xunta de Galicia, este partido Ciudadanos, co que Galicia ten moito que gañar, comprométese a poder sentar na mesma mesa de consenso e de diálogo ao goberno central, ao goberno da Xunta de Galicia, para que cheguemos de verdade á solución que temos que ter. O AVE ten que chegar a Galicia. Creo que ningún galego ten dúbida de que iso é necesario por tirón económico que vai a sufrir, polo beneficio que vai a supor para todos os galegos, evidentemente porque xa é unha promesa que leva demasiado tempo en riba da mesa. O AVE ten que chegar, como digo, e ten que ter aquí en Ourense, que vai a ser a súa porta de entrada do AVE a Galicia, unha situación, unha ubicación, unha estación de tren, evidentemente en condicións que realmente represente o que ten que ser a porta de entrada do AVE a Galicia nesta cidade, en Ourense. Por lo tanto, abordemos con sensatez, con capacidade de diálogo, ese compromiso que dá dito dende este momento. Esa mesa verase para que poidamos poñer de acordo as posturas e que ese AVE vexase dunha vez cumprido coa súa chegada a Galicia. Pero evidentemente, cando estamos en Ourense, nunha cidade, nunha provincia como esta, tamén temos que falar ao marxe das decadentes infraestructuras ferroviarias que temos en Galicia. En esta provincia en concreto hai que falar tamén desa despoboación, dese embellecemento que sufrides especialmente os ourensáns. Sodes a segunda provincia que máis perde poboación, sodes a provincia, en segundo lugar, que máis poboación embellecida ten. Sabemos os galegos ese problema endémico que arrastramos e que este partido tamén se compromete a poder poñer como problema principal a abordar unha vez que esteamos no goberno da Xunta de Galicia. Hai que poñer en práctica, por suposto, un plan de apoio ás familias para fomentar a natalidade, para que nazan nenos en Galicia, que agora mesmo non temos ese relevo xeracional, pero hai unha cousa aínda máis importante, ou é exactamente importante, para poñer en riba da mesa. Este partido tamén se compromete que unha vez que estamos nese goberno da Xunta, vamos a poñer en marcha un plan de loita contra a despoboación tan necesario e tan vital para vos, para os ourensáns e para todos os galegos. Temos que apoiar as nosos povos, as nosas zonas rurais, apoiarles con medidas que realmente lles faciliten a xente que se quere quedar a vivir no seu povo de sempre, aínda que sexa pequeno, con menos infraestructura agora mesmo, que lles deamos nos dende o goberno da Xunta as ferramentas fundamentais para que se poidan quedar. Por iso abogamos porque aquela xente que se decida a quedarse en zonas rurais, a vivir en zonas máis despoboadas, teñan, por exemplo, na súa renta de cómputo global un desconto do 60% no imposto do IRPF. Temos ademais que evidentemente dicirlle aos autónomos de zonas máis despoboadas, máis rurais, que evidentemente se queren poñer en marcha un negocio nesas zonas máis precarias en canto a poboación, poden contar con nosa axuda, con nosos salvavidas laranxa. Será ese apoio dunha tarifa plana de 30 euros para os emprendedores que queran poñer en marcha negocios en zonas rurais. É dicir, paquetes de medidas que realmente aboguen porque aquel que queira quedarse a vivir onde naceu e onde quere estar non teña a obrigación de ter que irse fora ás grandes cidades. Queremos fomentar que a xente, se queredes estar en zonas rurais, nos vosos povos, poidades quedarvos e poidades aí emprender, formar a familia e quedarvos a vivir onde máis vos guste. Ese é o compromiso que queremos levar a cabo, tanto de apoio ás familias, como de loita contra a despoboación, como evidentemente este é o tema principal de hoxe, apoio a poñer en marcha de verdade na nosa terra, en Galicia, unhas infraestructuras á altura do século XXI que vivimos. Non podemos seguir desconectados. Galicia agora mesmo está desconectada entre zonas urbanas e zonas rurais e Galicia está desconectada do resto do país. Non podemos seguir así. Este partido, de verdade, os galegos tedes e temos moito que gañar se realmente somos capaces, e así o imos a facer, de poñer en marcha estas políticas laranxas que de verdade van a facer moitísimo polos galegos. Gracias.